Bo día a todos e a todas. Bo día, alcaldesa, querida Nidia, bo día, presidente da Diputación Provincial, Lugués, delegada, concelleiros e concelleiras, director territorial, asociacións, veciños, empresa constructora, bo día a todos. A verdade é que ten razón a alcaldesa cando di que son moitas as veces que teño vido a Mos como conselleira, porque, como sabedes, estiven aquí moitas veces, incluso traballei neste concello. Son 6 as veces, Nidia, que estiven aquí, algunhas veces de festa, por así decirlo, na Festa da Rosa, pero moitas delas, a moi grande parte delas traballando, tanto no campo das infraestructuras e do urbanismo, dando conta desa humanización do entorno da fermosa ermida de San Eleuterio en Tameira, tamén, e tamén en materia de vivenda, dando conta desas 20 vivendas de promoción pública, desos 20 fogares que serán unha realidade o vindeiro ano 26. Esos 20 fogares serán unha realidade gracias a esa colaboración institucional da que falaba no alcalde e o presidente da Diputación, desa colaboración entre administracións públicas, toda vez que ese terreo onde a Xunta de Galicia está a construir as vivendas de promoción pública para traballadores de Mos e para veciños de Mos foi cedido gratuitamente polo Concello de Mos. Esa colaboración institucional entre administracións é o que fai posible hoxe que se poña este acto simbólico desta primeira pedra e que comece estas obras de construcción que se